aínda sendo considerados unánimemente como dous dos mellores remudistas olímpicos de tódolos tempos, nunca temeron que unha carreira ateigada de éxitos chegase á súa fin. Non botarían de menos os flaxes, a popularidade, nin o diñeiro. Tampouco a vertixe de saberse invencibles. Por moi rápido que voasen pola pista, o pulso dos seus marcadores era outro ben distinto, o de aqueles que, en segredo, se devoraban paseniño. Hoxe, aos seus 84 anos, seguen achegándose á vida sen demasiada presa. Hai quen asegura terlles oído xurar que se o paso do tempo os obrigaba a camiñar lentamente, habíanse mirar máis a modo, para verse coma sempre.